Perfecto. Que vos parece se nos imos ata Monterroso? Porque ali en Monterroso tamén fixeron unha festa de fin de curso. Bueno, Monterroso é un exemplo, porque hoxe, Patricia, todo o mundo, toda Galicia, bueno, estes días están facendo os colexios festas por todos os lugares. Pois claro. Sí, aí neste colexio de Monterroso que fixeron é despedir o curso por todo alto e para que os nenos vayan tamén ao Brán con forza. Ímolo ver. Veña. Nestes días, nenos de toda Galicia están a festexar que veñen as vacacións e que deixan a un lado os temidos exames. Aquí no CEI Monterroso están a facer nenos de 3 e 12 anos rodeados de hinchables, de karaokes e de moitísimos xogos. Imos a falar con eles a ver que tal o están a pasar. Hola, que tal? Cantos anos tes? Teño 12. E que tal esas notas? Ben, bastante ben. E ora, como temos unhas notas moi boas, viñamos hoxe aquí a pasar estupendamente, non? Como recompensa. Moi ben, para darlle a benvida a ese verán cheo de xogos que vos espera, non? Sí. E que tal? Dime, que fixaches xa? Que xogaches? Xa montei en todas as colchonetas, tanto nunha porque son demasiado maior e son moi divertidas. E hoxe que estades a facer aquí? Explícame. Pois vimos a unha festa que organizou o colegio. Estades a celebrar que remataron os exámenes, que acaba o curso, que ven o verán, non? Sí. E que tal o estades a pasar? Moi ben. Contame, que é o que fixeches? A que xogaches xa? Pois montamos nos hinchables, fomos ao karaoke e bailamos aquí un pouco. No de facer carreiras e no rocódromo. E agora supoño que isto é como empezar para despois todo o verán pasalo xogando, non? Sí. Portaxeste ben ao longo do ano para esta festa? Sí. Sí, merecédela, non? Eu quería aquí, que estou vendo estas nenas que teñen os brazos todos pintados. A ver, enseñademe, explicadme, por que tendes estes brazos así? Porque é fin de curso queremos acordar de todos. Ai, pois estes os nomes dos amigos, dos compañeiros da clase para acordarvos durante todo o verán. Que bonito, como me gusta. Non nos queda dúbida de que os nenos están a pasar estupendamente nesta festa a fin de curso, pero agora queremos saber como e por qué está organizada esta festa. Para iso imos a falar con Lorena, que é a presidenta da AMPA. Lorena, contanos, esta festa organiza a AMPA deste CEI Monterroso. Sí, esta festa está organizada pola AMPA, pois é un pouquiño, pois porque este ano empezamos nós ca nova directiva da AMPA, é un poquinho pois para agradecerlle aos pais e aos nenos que nos tiveron unha gran acollida este ano. Unha festa que están convidados todos os nenos do colexio. Contanos, que actividades tendes preparadas para eles? Bueno, esta festa pois costa un pouquiño pois as colchonetas, van facer un pouquiño de maquillaxe pos nenos, vanlles dar unha merenda, e depois teñen karaoke, un rocódromo, que aos nenos sempre lles gusta moito pois como escalar as montañas, e despois, bueno, un pouquiño de baile tamén. Moi ben, que vayan collendo o ritmo de cara ao verán, non? Sí, é un pouquiño pois para deixar os estudios atrás, e que dentro dunhos días remata o cole, e para eso que o pasen eles ben. Castelos gigantes, tobogáns, karaoke, moitísimas actividades para pasalo ben, pero tamén hai tempo para poñerse guapa. Ola, vexo que ti cumpriches eso de poñerse guapa. Que tes? Que che fixeron? Unha volvoreta. E xa te biches? Xa biches se estabas guapa ou non? Sí. E como biches entón? Ben, moi guapa. Sí. E dime, como te chamas? Lara. Lara, a ver, contame, ti que estás hoxe a facer aquí? Por viñen montar nos hinchables, pasalo ben, cantar no karaoke, maquillarme, máis cousas. E por que? Explícame, a ver, que remata hoxe? Pois o fin de curso, casi. Claro, hoxe remata o cole, aprobaches todo? Sí, e non nos deron as notas, pero... Ti sabes que sí, non? Que fixeches ben os exámenes. E remata os exámenes e que comeza no verán? As vacacións. As vacacións, e que vas facer nestas vacacións? Ir á playa, á piscina e pasalo ben. Bueno, pois